parece, no segundo parágrafo, que se refire ao tema da cesión da escola Fogar, di, a citada condición que debe figurar é que a cesión é realizada únicamente coa finalidade do seu uso como comedor escolar. Eu engadía que se debía de poñer e só en días lectivos, quedando os outros días para uso do Concello. E non figura na acta. Vale. Pois... É a única modificación. Vale, pois nada, pois corregimos, Alejandro, si te parece. Sí, perfecto. Añado que es en días lectivos para uso do Concello en los días que no sean como tal. Si te parece bien. Sí. Nada máis, o resto. Josín? Non, pola nosa parte non temos nada que decir da acta e tampouco temos inconveniente frente a esa modificación. Pois entonces vamos votar ao primeiro punto de orde do día. Votos a favor da acta con esa corrección que decía Nenoso? Toma nota. A ver, Alejandro, que eu non me enterei moi ben porque se me corta a conexión. Perdón, Bernardo. Dime, ¿qué fue lo que te perdiste? Que foi o que votamos agora? Por que se me corta? Sabín que caítes. Foi únicamente a acta, vale? O primeiro punto que é a aprobación da acta da sesión anterior. Vale. Hai forma de vernos todos, porque aquí eu non vexo, ao final vexo a ti solo, aquí. Arriba á esquerda hai un botón que te deixa poner varias pantallas. Creo que como máximo podes ver 4 a vez, se estás nunha tablet. Vale, ben, agora sí. Vale, ya que se me corta, vai-me mal. Parece que estás nun zulo. Todo é que encendo a lámpara está xusto encima e queda todo con moita luz, encendo a luz, pero... Non. Estás, Bernardo? Sí. Bueno, pois pasamos ao segundo punto. A aprobación se procede sobre a proposta de resolución dictaminada pola Comisión relativa á aprobación inicial do orzamento municipal para o exercicio económico 2022. Entón, bueno, a información xa se vos pasou desde Secretaría e un pouco para resumir. En impostos indirectos se prevé unha recaudación de 777.500 euros, en impostos indirectos 30.000, en tasas e outros ingresos 506.000, en transferencias correntes 2.067.610, ingresos patrimoniais cero, en allamento de investimentos reais cero, en transferencias de capital 103.321, en activos financieros cero, en pasivos financieros cero. É dicir, o presuposto, este proxecto, alcanza os 3.474.431,86 euros. Despois, no que é os gastos, nos gastos de personal serían 877.000, redondeando, non? En gastos en bens correntes e servicios 2.140.177, en gastos financieros 18.500, en transferencias correntes 167.972, en fondo de contingencia e imprevistos non leva nada, en transferencias de capital tampouco, en activos financieros tampouco, en pasivos financieros 64.800. É dicir, os gastos tamén suman o mismo que os ingresos, 3.474.431,86. Entonces, bueno, pois, ainda que estamos un pouco fora de plazo, a mediados de xaneiro, pois xa é un proxecto de presupostos
creemos que é un pouco o que hai, non? O que hai nun concello como Fonsagrada pequeno e onde se fai un reparto en principio onde a partida de gasto social é a que máis supón e tamén un pouco a de personal. Hai unha inversión tamén, porque, bueno, se recollen solamente aquelas subvencións que sí foron concedidas o ano pasado e que se puideron consignar, e non se recollen outras inversións de outras administracións que seguramente ao cabo deste ano se irán a facer, porque hai que esperar a que salgan as órdenes de convocatoria da Xunta, e está tamén o que é a inversión do plan único da Diputación. No presuposto sí se contempla o que é a aportación do Concello e tamén a aportación a aquelas subvencións que son fixas, como é a de camiños, o plan de camiños rurais, de mellora de explotacións. E entón, iso sí vai contemplado nas partidas de gasto e outras inversións que sí se contemplan porque están aprobadas e se poden consignar esas cantidades son o Colexio da Puebla, terminarlo, por lo menos unha parte, o que é o tellado e o que é o acceso exterior, que ten unha subvención da Xunta e que tamén aporta o Concello un tanto por cen, e despois o que é a Casa da Cultura, onde está a biblioteca, que tamén hai unha subvención aprobada do PDR e onde o Concello ten que aportar o 30% que si vai consignado. Así que, pouquiño máis, a verdade que é un presuposto máis menos como que estábamos prorrogando, insuficiente, porque a verdade que Fonsagrada todos sabemos que, bueno, a súa extensión e os seus 200 e moitos núcleos rurais pois sí necesitaría de máis inversión. O que pasa que, bueno, estamos sempre, como dicía antes, á espera tamén das axudas que podamos sacar da Xunta e a ver o plan de recuperación do Estado cos fondos europeos se podemos ir tamén desenvolvendo algún proxecto. Así que eu vou a terminar e voulle ceder a palabra a Nenoso, voceiro do BNG. Ben, vamos a ver. Xa sei que os presupostos para Fonsagrada son moi limitados, pero a min hai certos temas que me preocupan na información que se me foi dando, a parte das cuantías, vin que había moitos remanentes, que é unha das tácticas que se sigue desde que se foi xubilando xente, os remanentes das plazas da xente que se foi xubilando, entonces hai remanentes na contratación. Eu falo na liquidación de gastos, que é da información que se nos aportou. Por outra parte, no tema laboral, preocúpame un argumento que se utiliza nun dos informes que nos dan de Secretaría, a memoria explicativa do proxecto de orzamento municipal 2022, que na páxina 9, bueno, e nas anteriores, que fala do tema de reposición de prazas, un dos argumentos que se dá a renuncia á plaza de policía local do xubilado no ano 19 para poder facer a contratación do encargado de obras. Eu tiña entendido que o de encargado de obras non implicaba que houvese que facer renuncia a ningún outro posto de traballo, que por outra parte o do tema da policía municipal, dado que as funciones que viña realizando eran control de aparcamientos, control de obras e, sobre todo, e outros controis que a veces non se lle deu
audiencia o que el informaba e, sobre todo, o gran problema da Fonsagrada é o da saca de madeira, que era el precisamente o que informaba. Sobre este tema, xa digo que me parece preocupante que se faga xa unha renuncia, a proposta da renuncia, e sobre isto, é dicir, vou seguir dicindo algo, pero quería que o alcalde que me dé unha contestación sobre isto, si a contratación dun encargado de obras vai supoñer a renuncia á plaza de policía local. Terminaste, non? Sí, non terminei toda a exposición. Mira, vamos a ver, non ten nada que ver, de feito, a plaza de encargado de obras sí que leva a consignación, e se non, vamos, Alejandro o pode explicar despois. E con respecto á policía local, o que sí hai é que el mismo pediu unha comisión de servicios. Unha comisión de servicios, e, lóxicamente, vamos a ver, aquí houve unha cosa, el dixo que prefería estar traballando no concello no que está agora, que vir a Fonsagrada, porque vir a Fonsagrada supoñe, máis gasto, porque tiña que desplazarse, son máis kilómetros de desplazamento, en fin, que el non estaba, decía que non estaba a gusto, que supoñía moito gasto, e eu considerei que tampouco ter unha persona mal a gusto, que tampouco non é interesante, nin para a persona que fai o traballo, nin para os veciños, nin para nós. Entonces non tuve, el quixo marchar, e eu, sí que la aceptei. El non a consigna, porque eso hai que renovalos ano tras ano, as comisións de servicio, e entonces non ya vamos a dar outra vez este ano. Pero, vamos, non ten nada que ver co tema de encargado de obras, que o de encargado de obras, creo que Alejandro pode intervir, si eso, creo que vai consignado no presuposto, me parece. Sí, pero vamos a ver, eu recalco vos que en este informe que nos aportastes, a memoria explicativa do proxecto de orzamento municipal, foi exactamente na páxina 9, no primeiro parágrafo, que, por tanto, o orzamento propón a amortización da praza do policía local xubilado durante o ano 2019 e a utilización da tasa de reposición para a cobertura dun encargado de obras. É dicir, non é un texto que escribise eu, Sí, por en outra este parte, sentido, sí, contesta Alejandro, vai. de continuar, nada, eso se debe a la ley de presupuestos generales del Estado, que en cuanto a tasa de reposición nos obligaba a escoger al concello entre dos plazas que se habían jubilado. Solamente podías reponer una de ellas. No significa que necesariamente hayas renunciado a una plaza, sino que tenías que elegir entre una de las dos. Luego, si cambia la normativa, que parece que está habiendo novedades legislativas en cuanto a la contratación de personal, tanto en el ámbito público como en el sector privado, con las últimas modificaciones legislativas de diciembre de este mismo año, se podrán tomar otras políticas en cuanto al policía local. No quiere decir que desaparezca la plaza del actual policía, de Iván, sino que la jubilación del policía anterior hubo que escoger, porque el mismo año se jubilaron dos personas, se jubiló el encargado y se jubiló el encargado de obras y se jubiló también el policía. Y de acuerdo con las normas de la tasa de reposición, penso que a xubilación do encargado foi únicamente podíamos... Había sido o mesmo ano, sí que había sido así, porque fora o 2019, creo que fora... No ano 19, eu creo saber que o encargado de obras estaba de baixa por enfermedad. No ano 19. Non, cando eu me incorporei en novembro do 19, non tiña todavía incapacidade. E en cuanto ao persoal xubilado durante o exercicio, a tasa de reposición para o encargado de obras sería do 75% e do policía local 115%. Bueno, non me vou a estender máis sobre eso, sobre esta, pero vamos a ver, é documentación que me aportades vos. Estou falando da documentación que me aportades vos. En cuanto me aportades vos tamén, preocúpame bastante que nas bases de execución de orzamento xeral, que foi o que leu Carlos, o alcalde,
no fondo de contingencia que non aparezca nada. Para o fondo de contingencia, eu penso que un concello sempre debe ter unha cuantía. Estes anos estuvemos pasando a situación que pasamos polo COVID, pero pode haber outros problemas que non sean do COVID, que os do COVID son externos a nós, ao concello, é dicir, que nos afectan a todos, a todo a nivel mundial. Pero, sin embargo, pode haber algún percance que o concello teña que asumir incluso algunha indemnización. Porque, bueno, temos unhas ruínas en moitos sitios, nas aldeas, é dicir, no que nós chamamos povos, e na vila. E incluso, en algún caso, pode ser o concello responsable de algún percance que se produzca e dos danos que se produzcan ás persoas ou ás cousas. E, por outra parte, no tema laboral, eu quería, bueno, hai dúas plazas de postos de traballo que o seu horario nunca o vexo, non teño coñecemento de que se cumpla o horario total, que é o técnico de deportes e a encargada do polideportivo. Non sei ben que horario, pero paréceme que non exercen o seu traballo en horario completo. Sí, nada máis. Nada máis en cuanto ao tema laboral. Despois, en outros temas, quero agradecer, como membro do padroado do museo, a colaboración do Concello na mellora do Museo Comarcal. O Museo Comarcal é unha institución, digamos, que traballa pola Fonsagrada e os que estamos encargados de que a cousa siga adiante, pois facémolo de maneira altruísta, polo que sí que quero agradecer que nos presupostos se contemple un aumento da subvención e a parte que dos presupostos do ano anterior, con unha modificación de crédito, fixéronse unhas melloras como o tema da instalación da calefacción, de unha porta mecánica, e, por medio do Concello, tamén se conseguiu unha subvención para a instalación do ascensor. Polo que, dada a miña situación xa dos anos que levo no Concello bregando e demais, este ano, desde logo, que igual é o último que eu son concelleira, quero facilitar ao goberno municipal que poida seguir gobernando da maneira que o está facendo, que para min hai algunhas cousas que son mellorables, co cual o meu voto non vai ser positivo, pero si vou me abster para que o alcalde poida sacar adiante estes presupostos. Nada máis. Bueno, pois agradecer a posición do BNG, a posición túa como voceira, e solamente esas cousas que non estamos a facer ben, que tamén é verdad que non todo facemos ben, pois intentaremos correxilas neste exercicio. Que a colaboración do museo tamén agradecer todo o equipo do goberno, agradecer eses elogios, pero, bueno, eso tamén, a verdad que non é unha obligación e un deber, é dicir, Fonsagrada, manter un museo, poucos concellos da provincia poden ter, ou poden presumir de ter un museo que recolla toda a súa historia, non? E entonces tamén decir que o traballo que facedes vos do padroado e toda a xunta directiva é extraordinario, incluso con horas extras, sacando tempo onde podéis e, bueno, e tamén con críticas, porque seguro que tamén vos chega, non? Pero, bueno, entre todos, eu creo que vamos a conseguir que o Museo de Fonsagrada sea un referente a nivel provincial e a nivel galego. E, despois desto, nada, só teño que cederlle a palabra ao portavoz do PP, do Partido Popular, a Josín. Cando queira, Josín.
E boas tardes, que non che vin aínda a cara. Estou arriba teu, me parece. Na miña pantalla, polo menos. Na outra... Hola. Bueno, boas tardes a todos. Gracias que antes non o nombrei a Nico da Deputación e a Alejandro, o secretario, por facer posible que podamos facer este pleno telemático, porque nestes tempos acabamos vendo que é completamente necesario. Por moitas veces que hayamos falado en outros momentos ou en plenos ou demais, vemos que é completamente necesario debido ás circunstancias e non paralizar unha entidade como o Concello de Fonsagrada. Referente ao punto que vamos a tratar, que é o dos orzamentos, segundo afirma a alcaldía na súa memoria, trátase duns orzamentos basados no control do gasto público, a procura da eficiencia e eficacia na xestión municipal, conceptos cos que o Partido Popular non concordamos, visto o informe negativo da Secretaría, no que algún xeito recomendaba o control e fiscalización do gasto público en varias áreas, máis concretamente na área de obras, así o decía textualmente. O orzamento 2019 é prorrogado nas anualidades 2020 por decreto da alcaldía e 2021 por non sair aprobado ao non contar cos demais grupos políticos como pasou no caso actual. Se vos parece, fago mención expresa capítulo a capítulo como tamén fixo no noso e o fixen noutros plenos. En canto ao capítulo 1, que é o cadro do persoal, consideramos fundamental, en contra da memoria da alcaldía, a reposición da plaza de policía local, xa que estamos vendo a diario as consecuencias negativas de non contar con esta dotación. Ademais da non regulación do tráfico na área urbán, dende a ausencia do policía local, os puntos de carga de moitos maderistas son incontrolables, así como os debidos informes que tan necesarios son para coñecer en que estado están as estradas inicialmente e se deben asumir reparacións despois das sacas de madeira. Incluso coñecemos que a Garda Civil tivo que actuar en algún caso concreto porque os camións obstaculizaron o tráfico. Cabe destacar que é importante un encargado de obras, pero creemos que non se trata de escoller a praza a cubrir, senón que simultaneamente poderemos cubrir as dúas sen incurrir en máis custes. A través da RPT, que se falou en moitos momentos, se podría tratar de reorganizar e atribuir as competencias dun encargado de obras e asignalas a outra persoa que este en activo. O que consideramos necesario e imprescindible tamén é o control do parque móvil municipal, como xa reclamamos en moitas outras ocasións, e vimos demandando desde o inicio da legislatura, do que ainda non vimos ningún rexistro do uso de vehículos, kilómetros percorridos, gasoil, un control efectivo dos recursos dos que dispón o Concello. Fronte ao capítulo de gastos correntes, que suma, como ben dixeches antes, 2.140.177 euros, e supoñen o 62% do orzamento. Aquí hai dúas grandes divisións na memoria da alcaldía, Carlos. O 50% deste capítulo é o SAF. Eso o temos claro, e o temos claro gracias á aprobación en pleno da licitación deste servicio. Por tanto, somos conocedores de realmente agora o gasto que nos está a supoñer. Outro 50%, que é 1.068.000 euros, non sabemos a que se destina, o sea, non faz mención en ningún momento na memoria a onde se está destinando 1 millón de euros. Estamos falando de un tercio do presupuesto, o sea, estamos falando que non conocemos o destino específico de 1 millón de euros dunha partida de 2 millóns, cando o presupuesto ten 3 millóns de presupuestos. Entón, con isto quero dicir que os fonsagradinos non sabemos a onde se van a destinar ese tercio do presuposto do Concello. E para nos queremos destacar que é unha falta de transparencia hacia os demais grupos políticos e tamén hacia a población en general. Referente ao capítulo 3 dos gastos financieros, estamos completamente de acordo, como xa indicamos en anteriores ocasións, e sempre o reclamamos dentro do Partido Popular, que o Concello debía ter un plan de amortización da débeda contraída por valor de 200.000 euros. Parécenos razonable que recolla esta amortización, pero ao mesmo tempo estamos sorprendidos de que o informe da alcaldía prevea unha operación a 14 anos como aportación municipal para o proxecto do polígono, que non queremos decir con isto, non vamos a transgiversar a información e non queremos decir que sea necesario, pero estamos falando de a memoria da alcaldía, que o que nós temos acceso, di que
se pretende endeudar o Concello a 14 anos, pero non nos dicen nin a cantidad. O sea, non se pode chegar a elaborar uns presupostos dicindo que vamos a endeudar o Concello 14 anos sen explicarnos a cantidade na que nos vamos a endeudar todos os fonsagradinos. O sea, isto supón un exemplo da falta de transparencia da que estaba a falar. Sobre tamén o último apartado, votamos en falta sobre os beneficios fiscais, votamos en falta tamén algún beneficio fiscal referente ao IBI para instalacións vinculadas ao mellor a gandería, como se fixo noutros concellos e que xa reclamamos tamén na anterior ocasión. Igual que vimos reclamando dende o inicio da pandemia algún tipo de bonificación a empresas que se puderan haber afectados polo COVID. Somos casi o único concello que non aportou nin un só euro a menguar os danos provocados ao tecido empresarial pola COVID no noso municipio. E temos exemplos limítrofes ao redor de nós de que sí se fixeron. Recordamos que o Partido Popular tamén presentou un rogo no que solicitaba contribuir na elaboración dos presupostos, rogo que recordo que en setembro do ano pasado ti o recordaches en algún pleno, que te poñerías en contacto con nosotros e ao final pasa o que nos pasa sempre, que chegamos tarde mal sin contar cos demais. Entón, entendendo que por todos estes motivos o Partido Popular procederá a emitir o seu voto en contra aos presupostos. Nada máis que decir. Moitas gracias. Gracias, Josín. Mira, non me vou estender moito no que é a contestación. No que se respecta, no que se refire ao parque móvil, estamos facendo o inventario. Bueno, sabes que foi con cargo a partida que se puxo no plan único ano pasado. E despois no que falas tú dese endeudamento que vai a soportar o Concello durante 14 anos, vamos a ver. Nos temos por objetivo, e un objetivo que se fijou xa a principio da legislatura e que viña xa precedido de anos anteriores, porque se traballou moito por el, de dotar a Fonsagrada dun parque empresarial. E entonces contamos ca colaboración da Diputación. Ese parque empresarial non vai a ser financiado ao 100% da Diputación. É dicir, o Concello vai firmar un convenio, pero vai ter que aportar o 20% do que é o coste da urbanización. E non podemos dar cantidades, Josín, non che podemos dar a ti, non che podemos dar a Nenos, non che podemos dar ao pueblo de Fonsagrada, porque nestes momentos se está elaborando e facendo o proxecto de urbanización dese polígono. A empresa ten hasta o 30 de marzo para entregalo na Diputación, que foi a que firmou o contrato ca empresa redactora. A partir de aí, hai uns pasos que hai que seguir, ten que vir o proxecto do Concello, hai que expoñelo ao público, hai que pedir algún informe a patrimonio, a carreteras, polo tema desa famosa rotonda que ahora mismo está moito na prensa. E agora quero tamén sacar un tema que o outro día na comisión que se fixo polo tema das obras para incluir no plan único, sacabas tú, Josín, que era, ou quixen entender, que esa ubicación ao Partido Popular ou a ti personalmente xa non era ideal porque había un informe dunha asociación onde decía que esa obra, esa urbanización iba a afectar ao camiño primitivo, que é patrimonio da humanidade. E quixen entender que o Partido Popular xa non estaba moito pola labor de seguir adiante co polígono. E quero dicir desde aquí, e quero dicirlo a toda a xente, a todos os concelleiros, que a aposta deste goberno vai ser o polígono.
É verdade que hai un recurso presentado ante unha sentencia que saiu do Tribunal Superior de Xusticia, donde unha sentencia perfectamente fundamentada lle quita a razón ao señor que presentou o recurso e lle dá ao plan xeral, lle dá ao Concello e lle dá á Xunta que informou ese plan xeral. E informou, por cierto, que a ubicación dese polígono tiña que ir situado donde está situado. E creo que nos equivocamos se non tiramos todos polo mismo carro. Nos equivocamos porque levamos moitos anos falando do polígono. E levamos moitos anos traballando para que este plan xeral se aprobara e para que esa parcela de 10 hectáreas situada no Padrón fose aprobada e fose incluída no polígono para despois ser máis fácil a execución. Entonces eu quero pensar que vou a ter o apoio do equipo do goberno, pensamos que vamos a ter o apoio do Partido Popular, do Bloque, me consta polas súas manifestacións que si o vai haber, pero tamén manifestar querer ter o apoio do Partido Popular. Porque é fundamental, porque foi algo que todos os partidos levábamos nos programas electorais e é algo que podemos conseguir. Sabemos que en julio, non moito máis palón, podemos firmar o convenio e queremos que este ano este licitado o polígono. E entonces vamos vos a pedir o apoio como alcalde para que colaboreis, para que non poñamos a trancos e vayamos todos unidos e poidamos dotar a Fonsagrada de suelo industrial. Entonces, non podemos dar os datos, nin a aportación, nin o crédito que ten que sacar, que vai a ter que pedir o Concello. O que sí sabemos é que o 20% do coste do polígono sí que vai ter que aportalo o Concello. E o que sí teño claro tamén é que se os presupostos non se aproban, o Concello non pode legalmente facer unha operación de crédito e conseguir ese 20%. E non temos remanentes de tesorería como para poder aportar de fondos propios esa cantidad. Así que, por eso, non vai explicado, non pode ir explicado o que vai significar ese 20%, nin a cantidad de euros que van a ser. Nada máis. Se me permites, entonces, por alusións, vamos a ver, a verdad que o tiñas ben preparado para sacar unha cousa dese tipo, para intentar decir que o Partido Popular non apoia ou cousas así. Déixame decirche pois, que non entendiches ben. O sea, o Partido Popular sempre foi un partido que apoiou o tecido empresarial, que apoia un polígono industrial na Fonsagrada. Vosotros ditaminastes a localización, eso está aí. A nos non quero entrar que poda ser boa, que poda ser mala. Lóxicamente, nos estamos a favor de que se faga un polígono industrial na Fonsagrada e habrá pareceres de todo tipo. O que si non queremos, lóxicamente, é que se fagan por culpa de facer unhas obras se poida quitar unha distinción como a do Camiño Primitivo Patrimonio da Humanidade, que é o que ven a decir o informe. O sea, en ningún momento quero que malinterpretes as palabras de que eu haxa dito isto nunha comisión de obras, queira decir que non estemos a favor do polígono ou do tecido empresarial de Fonsagrada. Todo ao contrario, só que habrá que facer un estudio pormenorizado de si hai a posibilidad de a perda desa distinción. Oye, pois hai que intentar levar un pouco as cousas parexas e manter as dúas cousas, manter un polígono industrial e manter a distinción de Camiño Primitivo como patrimonio da humanidade, porque ben sabemos que é un recurso hoxe en día indispensable para a Fonsagrada e moitos son os negocios que están vivindo do Camiño Primitivo. Igual que moitos serán os que vivan do polígono industrial, pero a eso me quero referir. Sobre a cantidade ou a asignación que estamos falando dese crédito, tampouco pedimos unha cantidade exacta. Lóxicamente, os costes variarán, pero sí habrá unha
estimación. Tú non podes decir ou pretender un voto a favor de uns presupostos que dicen que van a endeudar o Concello 14 anos, pero non dicen en que cantidade aproximada ou estimada, porque si unha estimación se pode facer ou se fai noutros tipos. Igual que, como ben che decía, nun tercio no capítulo 2 de gastos correntes, estamos falando de 1 millón de euros de que non falas para onde van. Entón, estamos falando dunha cantidad moi elevada que é un tercio do presuposto. O sea, non só nos temos que centrar nesa cantidade, sino que hai algunha outra máis. E nada máis que decir. Gracias. Mira, con respecto a ese 20% que ten que aportar o Concello, a 30 de marzo vamos a verlo. Cando este a redacción feita e terminada do proxecto de urbanización, vamos a saber exactamente a cuánto vai ascender ese 20%. Eu non vou dar cifras porque non o sei. Sinceramente non sei porque as cousas subiron tamén, fai un ano e pico, e dar unha cifra ahora é algo prematuro e expoñerse a equivocarse, para arriba ou para baixo. Pero de todos modos, o que sí me comprometo, e aparte que non podía ser de outra forma, é que vais a ter a información total sobre o que vai supoñer o 20% que ten que aportar logo o Concello. Porque no proxecto que veña ao Concello, cando a Diputación non lo envíe, van vir as unidades de obra e vai vir a cuanto o presuposto de ejecución material. E entonces será moi fácil calcular ese 20%. Pero hasta o 30 de marzo, que é o plazo que ten a empresa redactora do proxecto para presentarlo na Diputación, eu ahora mesmo sí que non me atrevo a dar unha cantidad. Despois, vamos a ver, nesta partida que dices que te falta a parte do SAF unha determinada cantidad de euros aí para por justificar a tal, aí van gasto do recollido de lixo, por exemplo, do recollido do lixo, van a recollida dos plásticos que vai consignada dos 30.000 euros, falo de memoria, vai o tema de Sogama, que son 100.000 euros tamén, que é o que ten que pagar sempre todos os anos por tonelada de residuos reciclados o Concello, é dicir, non son gastos ocultos, son determinados gastos que hai que facer e hai que consignar, lógicamente. Así que, nada máis, o que podo pedir é que apoyes, e iso sí é certo, e agora xa fora de colores políticos e de nada, que sí que necesitamos aprobar o presuposto. Se me permites unha cousa, agora que falaches, estabas falando agora ao final de ese 1 millón de euros que vai para moitas cousas, pero ti entendo que se presentas unha memoria da alcaldía, eu non digo que teñas que recoller a céntimo, pero o que non pode faltar nun capítulo é un tercio do presupuesto, o sea, 1 millón de euros terás que decir, pois o que me estás dicindo ahora mismo, terás que plasmalo nunha memoria da alcaldía, porque senón indica unha falta de transparencia. Ti o sabes porque eres conocedor de, ao mellor, onde se destinan esos cartos, pero nós non somos conocedores a onde se están destinando. E se o tes que recoller nunha memoria, terás que recoller porcentualmente unha parte alta do presupuesto. Non pode ser que 1 millón de euros non se sepa para onde van, non estén recollidos dentro desa memoria. No, sí, o que pasa que eu non sei se bichos isto, pero esta información está na vosa man desde diciembre, que creo que bueno, pues aquí aparecen as consignacións. As de varios, como pasaba noutro. Aparece a aprobación, a Sogama, tal. E despois, que eso pasa no control desde a oposición, pues, o control e as modificacións e as melloras nos presupostos, pois faise a través de enmendas. É que, vamos a ver, levamos mes e medio co proxecto de presupostos onde o tuveches e tampouco non hai ninguna emenda presentada polo grupo. Eu tamén podo decir que non vexo ninguna emenda a presentar para corrixir ninguna cantidad e creo que é un proxecto
de presuposto que lle emendas comezará. tiña que valer ao Partido Popular. Cando non vexo ninguna emenda para cambiar ninguna cantidad, entonces me parece que eso un pouco, pues, oye, ten que ser traballo da oposición. E tampouco non pretendas que faga o proxecto e que faga as emendas, porque senón tampouco non fago dous traballos. E ás veces non fago abondo o meu, entendes? Ya te estamos emendando, pero se a queres por escrito, facemos as emendas por escrito, non te preocupes, será máis. Bueno, é dicir, o plazo si houbo e todos os grupos tiveron a oportunidade de facelas. Bueno, pois nada máis, entonces procedemos a votación deste punto do orden do día, non? Votos a favor da proposta de aprobación de presupostos. Alejandro, colliches, non? Reflejache. Sí, bien. Votos en contra da aprobación do presuposto? Vale. Abstencións? Vale. Pola posición de voto, que non vexo as caras, me imagino que estamos nun empate, 5-6, 5 nos e unha abstención, non? Entón, temos que volver a facer a votación, non? Eso es. Votos a favor do presuposto? Vale. Votos en contra do presuposto? Vale. Abstencións? Alejandro, Dime. mira, importaríache que despois, cando voten, decilo en alto, porque eu, por exemplo, estou co móvil que non poden, o sea, cheguei a tomar, sabes, se non che importa. Vale. Perfecto. Ahora, para resumir, en la primera votación, 5 votos a favor del Partido Socialista, 5 votos en contra del Grupo Municipal Popular y una abstención que es de la concejera del BNG. Volvemos a repetir la votación y arroja un idéntico resultado, por lo tanto, ahora al alcalde le toca el voto de calidad. Pois eu, como teño voto de calidad e un empate, pois sí que vou votar a favor dos presupostos. E entonces quedan aprobados o proxecto inicial de presupostos. Bueno, pois seguimos logo, pasamos ao seguinte punto no orden do día. E é a aprobación, se procede, sobre a proposta efectuada pola Comisión relativa ao nomeamento do Butelo de Ouro 2022. Bueno, pois aquí houve unanimidade dos 3 grupos e entonces, bueno, tendo en conta que este ano pois, o Concello recibiu unha importante donación, non? Unha finca que está situada aquí no casco urbano de Fonsagrada, pois entonces os 3 grupos pois, decidimos que era bon facerlles unha distinción, e a máxima distinción que ofrece o que temos neste momento é pois, otorgarlles o Butelo de Ouro, non? E entón decidimos que o Butelo de Ouro pois, fora para este matrimonio que fixo a donación, Carmen e Miguel, que non será un, serán 2, porque, bueno, son matrimonio e a donación foi feita polos 2. Entonces, nada máis, non sei, Nenoso e Josín, Nenosos, se queréis facer algunha puntualización. No, eu estou totalmente a favor da concesión do Butelo de Ouro a eles, a Carmen e a Miguel Ángel, pero o que sí me preocupa é a falta de que xa o dixen outro día que certos concellos estaban retrasando a celebración dos actos e cando vin hoxe no Concello que xa tiñades os cartéis feitos para coa data 19-20 para a Feira do Butelo, sí que me parece preocupante, porque contase con que se estabilice un pouco
o tema da pandemia para mediados de marzo. E eu creo que fostéis un pouco irreflexivos, por non decir irresponsables, facendo xa os cartéis con esa data. Nada máis. Totalmente a favor da concesión a Cardia Miguel Ángel do Butelo de Ouro. Ben merecido. Vale, Josín, alguna puntualización? Sí. Non temos nada que decir, simplemente que tamén o mismo, que xa agradecimos nese acto a doazón dese ben patrimonial para o Concello da Fonsagrada completamente de forma desinteresada e sin ánimo de lucro, entón que nos pareceu, como xa dixemos outro día na comisión, por unanimidade, entregarle o Butelo de Ouro a eles, non? E nada máis. Vale, pues entonces queda así. Solamente dicirche noso que, bueno, tamén valoramos nun momento dado de poder cambiar fechas e tal, pero a Feira do Butelo creo que como vai dedicada ao Butelo, e o Butelo ten unha época, non? Hai outras feiras que igual se poden modificar porque non ten un produto tan localizado nunhas datas, non? E o Butelo sí, entonces, bueno, pois que la suerte nos acompañe, non? Que os casos baixen e vamos a tomar e vamos a dispoñer de todas as medidas máximas de seguridade. De momento os aforos non están limitados e tamén iremos vendo, porque, bueno, se nun momento dado vemos que hai que suspendela, pois suspende. É máis fácil suspendela unha semana antes, 10 días antes, con todo o que iso conleva, que querer organizala, esperar organizala 10 días antes da fecha. Entonces, por eso fixamos. E nada, seguimos logo co seguinte punto do orden do día. Carlos. Sí, perdón. Hai que votar isto? Sí. Sí. Pois votos a favor da proposta. Votos en contra. Nada, non hai. Aprobado por unanimidade. Aprobado por unanimidade logo. Vamos a ver, o cuarto punto é a aprobación se procede sobre a proposta de resolución disseminada pola Comisión relativa á modificación do uso dotacional ao que está destinado ao antigo colexio de Carballido, no Plan Xeral de Ordenación Urbanística do Concello. Vamos a ver, aí, este colexio é un colexio que está desafectado, que a propiedade é do Concello, e unha asociación de Carballido que recién formada, pois, nos pediu, xa o levamos a un pleno, non? E foi aprobada por todos, que pasou? Que lle accedéramos, que fixéramos a cesión para levar ali adiante un proxecto para a xente maior, non? Algo moi similar a un centro de día para que a xente da parroquia, eu supoño que de algún sitio máis, se poidan xuntar. Claro, hai un problema formal que estaba como uso educacional, me parece, non? E entonces había que cambiarlle o uso e o novo plan xeral permite facer o cambio aprobando nun pleno. Entonces é o que propoñemos a facer o cambio de uso para ser, en vez de ser un uso, como dicía antes, educativo, pois pasalo a un uso non sei, vamos, para a atención a xente maiores, non? E así que, nenoso... Nada, coche, está totalmente a favor. José? Totalmente a favor, que xa tamén o fixemos na cesión en todo. Nada que decir. Bueno, pois votamos, votos a favor de... Perdón? Bueno, non, que nos falta que vai Argelio no baño, pero bueno, podemos votar si queremos porque vamos a dar todos a favor, así que non vai haber problemas. Ou esperamos 2 minutos, se non nos importa. Harémoslo, será mellor. Vale.
Bueno, pues ya se incorporó Argelio, entonces vamos a proceder a votación de este punto. ¿Votos a favor? Por unanimidad. Normal. Bueno, despois xa pasamos ao número 5, que é a dación de contas dos decretos da alcaldía ditados dende a última sesión plenaria, así como dos acordos acadados pola Xunta de Goberno local por delegación deste último. Así que, bueno, eso xa se vos pasa, non? Creo que xa tedes acceso a eles. O 6 é dación de conta da modificación da data para proceder á celebración da acta do deslinde entre os términos municipais de Afonsagrada e a Pontenova. Este é un punto que temos que ter ao pleno porque tiñamos previsto este xoves 20 ir nunha comisión que se formou xunto con outra comisión da Pontenova, aos cales se citou, ir hasta o límite de Fonsagrada ca Pontenova para facer un deslinde moi cerquiña da Graña, non? Porque afecta sobre todo aos montes da Graña de Chao de Fornos. Entonces, xa vos lo comuniquei, incluso creo que por escrito tamén se fixo, que a comisión pois se vai a reunir ou nos vamos a desplazar o próximo xoves, o xoves 27. E o número 7, que é unha moción do Bloque Nacionalista Galego relativa á situación dos grupos de emerxencia supramunicipal na montaña de Lugo, na montaña oriental. Así que, de noso, pois, tes a palabra. A ver, exposición de motivos. Os grupos de emerxencias supramunicipais GES nacen dun convenio de colaboración entre a Xunta de Galiza, a Federación Galega de Municipios e Provincias, FEGAN, e as Deputacións Provinciais. As funcións destes grupos son do máis variado: incendios en vivendas, rozas de prevención de núcleos e camiños, actuación ante nevadas, inundacións e outros fenómenos adversos, intervención en accidentes laborais e de circulación tanto de vehículos como de maquinaria agraria, ademais e demais tarefas como pode ser a retirada de enxames de velutina, así como a intervención en incendios forestais cando poñan en perigo vivendas ou en instalacións agrarias, gandeiras e industriais. A situación laboral que teñen os traballadores destes servicios son do máis precarias. Procesos de selección inadecuados, falta de formación correspondente aos operarios e funcións encomendadas e un déficit grave en prevención de riscos laborais. A súa selección realízase nos concellos onde terán a sede e estes teñen que asumir a súa contratación e dotalos de vestiario para poder realizar o seu traballo e facilitarlles un local axeitado onde facer gardas. O custe económico é asumido pola Deputación un 40% e nun 60% pola Xunta, aínda que na actualidade a porcentaxe desta reducirse a un 52%, segundo apunta dende o organismo provincial. Trátase, pois, dun servicio multifuncional
mal formulado pola administración competente neste eido. A Xunta de Galicia é quen debería asumir todo o proceso e a totalidade do seu custe. Nestes intres, a situación que temos os concellos da Montaña Oriental como os Ancares é totalmente de desleixo. Atopámonos nunha zona de sombra nas emerxencias no que o único servicio que contamos nesta situación son os GES de A Ponte Nova e os bombeiros de Sarria. A administración galega non compre coa lei neste eido e posúe as competencias. Por isto, a comarca da Fonsagrada precisa dun servicio acorde de emerxencias que dé resposta á normativa vixente canto antes. Por todo exposto, o Bloque Nacionalista Galego da Fonsagrada somete a debate e a aprobación polo Pleno esta moción propondo a adopción dos seguintes acordos. Demandar a Xunta de Galicia que asuma e desenvolva o servicio de emerxencias, prevención e extinción de lumes urbáns como rurais, como aquelas contingencias de ámbito urbán e rural que actualmente estaban xestionados a través dos grupos de emerxencias supramunicipais. E instar a Xunta de Galicia a que abra un proceso de diálogo específico cos concellos da Montaña de Lugo e a Deputación de Lugo para procurar unha solución efectiva. Bueno, penso que non teño que engadir nada ao leído, que a situación todos sabemos a que é. No Cádabo non se creou e eu son partidaria e teño dito xa en outros plenos que Fonsagrada non debe renunciar a ningún tipo de servizo. Xa denunciamos a oficina comarcal, renunciamos á oficina comarcal, iremos supresión de rexistro da propiedade e dentro de nada non sei con que quedaremos. Nada máis que engadir. José. Bueno, hoxe o BNG da Fonsagrada para nos traer unha moción para lavar a súa conciencia, xa que sempre estivo en contra da actuación do Concello e do despido dos GES. Incluso chegamos a aprobar conxuntamente unha moción presentada polo Partido Popular na que instábamos ao Concello de Fonsagrada a recuperación deste servicio. Estes remordementos fanse en mayúsculo cando é responsable de que na Fonsagrada non haxa un cambio e, por tanto, é responsable de traizoar a vontade da xente. O modelo actual, o que está sumado a maior parte dos concellos de Galicia, é un modelo entre deputacións provinciais, Xunta de Galicia e FEGAN, como ben dixeches na moción. A entidade que quixo desvincularse dese modelo e deixar completamente desprotegidos aos veciños da Fonsagrada foi a entidade local. Así, vostede está errada en que a Xunta de Galicia debe asumir este servicio, xa que non é da súa competencia. Unha vez máis, lembramos que a competencia para prestar servicios de emerxencia é exclusiva dos concellos de máis de 20.000 habitantes e das deputacións provinciais naqueles municipios de poboación inferior. Esta atribución competencial ben recollida na normativa de aplicación, en concreto na Lei de Emerxencias de Galicia, aprobada no ano 2007 polos grupos que daquela ostentaban a maioría no Parlamento de Galicia. De conformidade co disposto no artigo 26 de a Lei 5/2007 de Emerxencias de Galicia, son as deputacións provinciais as que deben garantir a prestación de servicio de protección civil e de xestión de emerxencias, incluídos os servicios contra incendios e de salvamento, en aqueles municipios que non conten con servicios propios por non resultar obrigados ou haber obtido a dispensa. Neste contexto, a pesar de non estar obrigada a elo, a Xunta de Galicia ven demostrando un claro compromiso por fortalecer o sistema de emerxencias de Galicia, cofinanciando o funcionamento dos consorcios contra incendios e de salvamento, asumindo a maior porcentaxe de financiamento dos grupos de emerxencias supramunicipais e dotando de equipamento especializado en emerxencias aos concellos galegos, por un importe que chega a alcanzar os 21 millóns de euros nos últimos anos. A pesar de, como se indicou anteriormente, de ser competencia municipal ou provincial,
a Xunta de Galicia, co obxectivo de complementar e mellorar o mapa de emerxencias da comunidade, optimizando a cobertura e os tempos de resposta, pretendía mellorar a cobertura de emerxencias de Galicia, mellorar condicións laborais e económicas de GES existentes e completar e incrementar os cadros de persoal dos servicios de emerxencia que non contaban con 12 efectivos. O obxectivo de mellorar o servicio de atención que se presta no territorio galego e, por tanto, na provincia de Lugo. A decisión das Deputacións de Lugo, Coruña e Pontevedra de rexeitar as mellores propostas polo Goberno galego no seo da Comisión de Seguimento dos GES da que forman parte Deputacións FEGAN e a propia Xunta de Galicia, provocou que, a diferencia dos convenios anteriores que era un mesmo convenio para toda a comunidade, se teñan que asinar convenios diferentes en función de cada provincia e cada caso. Polo tanto, no caso de Lugo e tamén o de Coruña, asínase un acordo con vixencia un ano, mentres que Pontevedra o convenio abarca 2 anos, nas mesmas condicións que os convenios anteriores vencidos e sen as mellores propostas pola Xunta. No caso da provincia de Ourense, asínase un convenio con vixencia 3 anos, incluindo as mellores plantexadas polo Goberno galego nos 12 GES desta provincia, exceptadas pola Deputación de Ourense. Por tanto, as melloras non se poden aplicar aos grupos de provincia de Lugo, nin a Coruña, nin aos de Pontevedra, e só se levarán a cabo nos de Ourense, o que crea unha situación de desigualdade cos grupos de distintas provincias, as condicións económicas dos traballadores, do financiamento que reciben os concellos e do servicio que recibirán os cidadáns, xa que en Ourense contarán con 12 grupos completos de emerxencias de 12 efectivos, circunstancia que non se dará noutras provincias. Lamentamos que non se poidan aplicar na provincia de Lugo as melloras da Xunta de Galicia para mellorar a cobertura actual do mapa de emerxencias e actualizar os custos salariais dos traballadores. A renovación do convenio coa Deputación de Lugo mantense nas mesmas condicións que o ano pasado. O sea, moitas destas das condicións das que falas estaban vixentes nesos acordos. En canto, concretamente, a situación de Fonsagrada, da cual eres conocedora, o pasado 28 de outubro, a Comisión de Seguimento dos Grupos de Emerxencia Supramunicipais aprobou a proposta de reconfigurar o mapa de emerxencias de varios grupos da provincia de Lugo para optimizar a atención e ofrecer un mellor tempo de resposta. Para o GES da Montaña Oriental, con sede en Baleira, aprobouse cambiar a base ao Concello da Fonsagrada, ao considerarse que permitía atender a máis poboación en menos tempo, e tendo en conta que o Concello con mellor isocorona para dar cobertura na Montaña Oriental lucense. Foi unha proposta aprobada pola Comisión, que está formada, como ben dixemos, Xunta, FEGAN e Diputacións, non pola Xunta unilateralmente. Co rexeitamento por parte do Concello da Fonsagrada de ser, de novo, GES, correspondente, polo tanto, a Administración Provincial correspóndelle garantir a prestación deste servicio aos veciños e veciñas destas zonas, sendo atendidos estes por outros servicios existentes na provincia. Tal e como se expuxo, a competencia de prestar este servicio corresponde aos concellos de máis de 20.000 habitantes e, no caso de Fonsagrada, nos de menos, as deputacións provinciais. A pesar disto, a Xunta de Galicia ven confinanciando estes servicios, tanto GES como partes comarcais de bombeiros, coa finalidade que os galegos e galegas poden dispoñer deste servicio con independencia do lugar de residencia. Polo tanto, visto que as competencias son da Diputación, e non como explicas na moción da Xunta de Galicia, sería neste caso da Deputación Provincial de Lugo, o máis normal e lóxico sería deixar de lanzar balóns fora e instar a Deputación Provincial a asumir as súas competencias en materia de emerxencias, xa que o Concello non o fai en menos de 20.000 habitantes, tampouco está obligado a ela. Polo que se aceptas emendar e instar a Deputación Provincial a asumir as súas competencias en emerxencias, e, por tanto, o GES da Montaña Oriental votaremos a favor, e de non ser así, pois procederemos a emitir o noso voto en contra. Bueno, para empezar, menudo speech botache, sí. todo lido, pero con unha amplitud bastante excesiva. Vamos a ver, a miña posición en cuanto a supresión dos GES da Fonsagrada, eu non necesito lavar a cara para nada en cuanto a ese tema, nin en cuanto a ningún outro tema. Non necesito, vamos a ver, exercín o meu traballo na política municipal da Fonsagrada desde o ano de 2007, sí que estou a piques de deixala por cansanzo, porque impliqueime todo o que puiden,
pero fíxeno con total honestidade e sin esperar ningún beneficio persoal. En cuanto a decisión de que en Fonsagrada non houvese un cambio político, non sabes ben do orgullosa que me sinto que o meu voto fose decisivo para iso. Únicamente o meu voto fixo falta, pero síntome tremendamente orgullosa de apoiar ao Partido Socialista e de apoiar a Carlos López para que fose alcalde. Co cual, non sei como vosotros podíades pensar que eu, que políticamente sempre fui unha persoa de esquerdas, iba a apoiar o Partido Popular e tampouco me dades vosotros excesiva confianza os integrantes da lista do PP, porque, bueno, hai formas de exercer a política, e non me parece a vosa a máis idónea. E con respecto ao tema de que se faga unha modificación de isto, non a fago, porque, mira, para empezar, a posición do BNG, e eu como membro do BNG estou totalmente de acordo. As deputacións provinciais non lles vou pedir que asuman máis competencias porque non teñen razón de existir. Desde a nosa óptica, desde a miña, chega co goberno da Xunta de Galicia e os concellos. As deputacións supoñen un gasto. É verdade que o BNG tamén está integrado en todas as deputacións provinciais, menos na de Ourense, con competencias. Pero a miña posición é non pedir que asuman máis responsabilidades. E en cuanto ao tema de que debe de asumilo a Xunta, as emerxencias, como tú dices, que a normativa e a legislación que hai de emerxencias, como van a ser según quen as fixo? E tendo a maioría que teñen no Parlamento, é dicir, son feitas polo Partido Popular e aprobadas por eles. Pero, igual que a Xunta de Galicia asume o tema dos incendios forestais, non me parece descabellado que asumise nos concellos que non teñen posibilidade de ter un corpo de bombeiros o tema dos GES. Porque para os concellos, ao parecer, según informan algúns secretarios ou secretarias, no noso caso xa fora a secretaria anterior a Alejandro, que o feito de asumir que son traballadores dos concellos os GES, pois implica un problema. Un problema que eu non me atrevo a decir que non sexa un problema porque desconozco exactamente o que é, pero o que sí sei é que, de momento, houbo 3 concellos que renunciaron aos GES, que foron o de Guitiriz, o da Fonsagrada, pero de Guitiriz está en Friol, ubicouse en Friol, o da Fonsagrada non está ubicado en ningún sitio e penso que debía de estar na Fonsagrada, e o de Becerrea non sei que ubicación vai ter. E nada máis, non modifico a moción. Estou afeita a que algunhas mocións que presento leven só o meu voto, así que decidide os que tedes que decidir o que votades. Se me das un momento, volvo a repetir, o modelo actual é unha colaboración de 3 entidades, vale? Que son FEGAN, Deputacións e Xunta, e hai unha lei que é a que dice as competencias, o sea, podemos falar e decir, oye, pues vamos darlle ao goberno do Estado da Nación, pero realmente teremos que deixarnos de conversacións que non van a ningún lado e mirar o que dice a lei, quen ten que asumir as consecuencias. Creo recordar que no último pleno, Carlos, ti falaches sobre este tema, levábamos unha moción ao respecto tamén sobre os GES, ti falaches que ibas a estudiar quen tiña as competencias e dixeches que independientemente de quen fose, é o partido e o color político que o gobernase, íamos instar a esa entidade a asumir as súas competencias, porque é así o dice a lei. Bueno, pois ahora toca a min. Si non tedes máis que dicir, non soi imposible. Vamos a ver. O que sí que está claro e queda claro é que non é só o Concello de Fonsagrada o que
dice que a contratación laboral de 12, 8 ou 6 personas dun grupo de emergencias non pode recaer no Concello. É dicir, a vinculación laboral non pode ser co Concello. Unha, porque os Concellos non teñen competencias. Eu non sei se é a Diputación, se é a Xunta. Sinceramente, creo que a lei dice que para concellos de menos de 20.000 habitantes ten que ser a Diputación a que se faga cargo da gestión de todos dos incendios en suelo urbano. O que sí sei é que o Concello non ten competencias. E como non ten competencias, non ten por que ter un vínculo laboral con ningún traballador para a extinción de emerxencias, para ningún traballador de emerxencias. Eso sí que o teño moi claro. Hai outra cosa, Josín. Esa comisión a que tú te refires, na que están integradas as diputacións, a FEGAN e a Xunta, pero tamén unha cousa, a FEGAN, Federación Galega de Municipios e Provincias, pero non implica que todo o que leve a FEGAN á mesa todos os concellos estemos de acordo. Pero nesa comisión, na última comisión que se fixo en diciembre, antes de vencer este convenio último, as diputacións de Coruña, Lugo e Pontevedra pedironlle á Xunta que presentase un novo modelo de convenio porque ese era perjudicial para os concellos. E se as diputacións son as madres de todos os concellos, o normal é que as diputacións non queiran implicar os concellos nun gasto que eles non teñen nin recursos, nin teñen competencias, como dicía antes. A Xunta dixo que non, dixo que ese convenio era o que tiña que ser volto a firmar. Pois, concretamente, na provincia de Lugo, Becerriá, que, bueno, que non é socialista, pois dixo que non renovaba ese convenio. E Tiriz, fai anos tamén, o colleu Friol. É verdad que non sabemos a onde vai ir o de Becerriá, nin se algún concello querrá. Pero o que sí sabemos é que este modelo non funciona. E non funciona porque hai unha posibilidade que é nese consorcio que hai a nivel provincial de bombeiros, donde sí participa a Xunta e donde participan a Diputación, creo que a parte de 50 a 50, sí que poden facer que eses traballadores, a vinculación laboral, sea con ese consorcio. Pero vamos a ver, cual é o problema de que o Consorcio de Bombeiros Provincial de Lugo vincule laboralmente os traballadores dos GES con ese consorcio? É dicir, eu non vexo por que é problema. Por que se nos quere cargar aos concellos unha vinculación laboral cando non temos competencia? Que eu eso sigo sin entenderlo. Que, por cierto, os concellos tamén aportan. Cando non temos competencias, no convenio dos GES hai que fazer aportacións. Así que, nós o que pedimos, e o que dixen eu no pleno, é que tiña que ser o consorcio de bombeiros ou ben crear parques de bombeiros naquelas zonas onde están oscuras, onde están sin servicio, ou ben que os grupos GES que están actualmente, ou os que se poidan crear, esa vinculación laboral sea con ese grupo. E tampouco me parece que eso sea ilegal, porque se colleron parques de bombeiros de alguna villa donde estaban funcionando que dependían dos concellos e agora pasaron a ese consorcio, non sei por que non se abre ese melón. E na comisión esa, as diputacións, estas 3 diputacións, están por cambiar o modelo de servicio que neste momento ofrece. E entonces foi o que lle pediron á Xunta, que fixese unha nova proposta. E por eso, de momento, decidiron que este ano se iban a consignar, e a Diputación de Lugo así o fixo, consignou nos seus presupostos a cantidad suficiente para que os grupos que hai na provincia teñan a súa aportación económica. Pero queren
e van a pedir outro modelo de convenio. E entonces, pois, resulta que se está notando que algo non funciona. Fonsagrada foi pionera, eu creo que, costou o seu, pero, ao final, según van actuando ahora as distintas administracións, eu creo que estábamos no certo. E entonces, nos, na moción do BNG, onde dice que sea a Xunta, vamos a ver, a lei estando tal como está, e hai un informe jurídico feito por Secretaría do Concello de Fonsagrada, dice que os concellos de menos de 20.000 habitantes son os que teñen, ou son as diputacións as que se teñen que facer cargo. Entonces, nos vamos a abster, non podemos votar a favor porque seguimos sin solucionar o tema. E entonces, nada máis, procedemos a votación. Me permites un segundo, Carlos? En canto ao tema das competencias, tens que perdonar, pero eu creo que unha persona é máis un alcalde non pode decir creo. O sea, realmente ti tens que ser conocedor e para eso estás aí, por algo estás tendo un sueldo para xestionar o Concello e ti tens que ser conocedor e se non o eres tens que ter información veraz e fiable de quen é competencia cada cousa. Ti non podes decir creo ou non querer dicir de quen é, quero dicir, dixeches creo que é da Diputación, pero a lei di que é da Diputación. Vale. Sobre o modelo, vale, ti dices que non funciona, é un modelo mellorable, eu tamén particularmente podo opinar que é mellorable, pero como todo, os inicios son diferentes, de eso se trata, de iniciar un servicio e pouco a pouco, paulatinamente, ir mellorando, ir dotando de máis recursos e pasa en máis sectores, en máis cousas. Non podes decir en ningún momento que Fonsagrada foi pionera, porque o que foi pionera foi en despedir 12 persoas, foi pionera en gastar case €500.000 nos despidos e salarios de tramitación e abogados e foi un completo lastre para o Concello que estamos a sufrir ahora mismo é unha carencia dun servicio que non temos e do que non disfrutamos os fonsagradinos. Por tanto, non podes decir en ningún momento ni sentirte orgulloso de haber feito, de pertenecer ou de haber feito esas cousas. De que alguén as fixera e ti as avalaras tamén. E nada máis. Mira, unha cousa, Josín. Eu dixen na miña intervención que eu sí que sei que o Concello de Fonsagrada non ten competencias en emerxencias. Non os ten. Non as dá a lei. Quen son esas competencias? As competencias de menos de 20.000 habitantes o dixen que eran das diputacións. Non, dixen que eran das diputacións. Pois son das diputacións, porque hai unha lei que dice que son das diputacións. E o dice. E entón, pero sí, é verdad que aínda que sendo das diputacións... Estás de acordo comigo que teremos que instar a Diputación Provincial? Non, o que temos que instar que hai un consorcio de bombeiros provincial donde si a Xunta e algo terá, algunha competencia terá, porque financia o 50%. Entonces, cando non se teñen competencias, generalmente non se financia. E cando a Xunta financia o 50% dese consorcio, é que algunha competencia terá. E eu quero os GES, pero quero os GES cando non teña ninguna vinculación laboral co Concello. Como nos quer como nos quer Becerreá. Como nos quixo Guitiriz. É dicir, non fomos o único Concello que dixemos que esa forma non valía. Entonces, o que lle pedimos, e o que está pedindo a Diputación agora, as diputacións de Lugo, de Coruña, de Pontevedra, é que se cambie o modelo. É igual, pois dentro dun ano vemos como un novo consorcio ou ese mismo se fai cargo da vinculación laboral. É que incluso para os mismos traballadores dos GES terían muchísima máis seguridade. Porque agora se están facendo convenios de cada 3 anos, cando da outra forma poderían ser personal fixo dese consorcio. É que estamos incluso, ou se pretende, que todos os traballadores teñan máis seguridade no seu empleo.
Nada máis. A lei 5/2007 de Emerxencias de Galicia son as deputacións provinciais as que deben garantir a prestación do Servicio de Protección Civil e de Xestión de Emerxencias, incluídos os servicios contra incendios e de salvamento en aqueles municipios que non conten cos servicios propios por non resultar obrigados ou haber obtido a dispensa. É o que di a lei. Quero dicir, si realmente temos que instar a alguén, neste caso é a quen ten a competencia, e esa diputación ou ese ente é o que ten que buscar financiación con outras entidades, co Goberno Central, ca Xunta de Galicia ou con quen sea, para facer un modelo que poida ser válido para todo o mundo. Vale. Sí. Vale, no, pues, se estou de acordo. Se dixen que menos os concellos, que sean o resto das administracións que se poden que a Xunta non debe aportar. A Xunta terá que aportar. E todas as entidades teñen que aportar. E máis, cando se trata da vida da xente, se trata de accidentes, se trata de lumes, eu creo que todas as entidades deben aportar por mellorar os servicios de todos os cidadáns. Agora, temos que non podemos ter conversación por ter conversación. Temos que centrar as cousas onde ten que ir e centrar quen ten competencias e quen ten que asumir realmente o servicio e quen ten que moverse para buscar financiación é a entidade que ten a competencia. Vale, pois entón haberá que trasladarlle esa petición ás diputacións. Pero tamén hai unha cousa, tú, como aspirante á alcaldía, non podes, ou coincidirás conmigo, que non é normal que recursos do Concello, cando non ten competencias, vayan a eso. É que eso cae de caixón. Vamos a ver, estamos asumindo no tema do SAF. Esas son as competencias do Goberno Central e da Xunta. É que empezamos a falar de GES e acabamos de falar de SAF. Non, porque estamos falando de competencias. E bueno, a Xunta somos claro. os concellos os que temos que facer o 50% da aportación do coste do SAF, cando é unha competencia transferida do Goberno Central á Xunta. E chegará un momento donde a Xunta se teña que facer cargo do 100% do coste do SAF, porque non vai haber ayuntamiento que poida aguantar facturas de 85.000 euros todos os meses para dar un servicio á xente que o necesita. Pero iso é acabar, é meter en bancarrota os concellos. E estamos asumindo algo que non nos corresponde. E chegará un momento que a FEGAN terá que sentarse a negociar que a Xunta e terá que dicirlle que non pode ser que o Concello de Fonsagrada teña de 11,50 euros a diferencia hasta 17 e pico que está licitado o servicio, o teña que aportar o Concello, cando as competencias son da Xunta única e exclusiva. Terá que a Xunta negociar con Madrid, co Goberno Central, para que lle transfira máis fondos. Pero que non nos pode cargar é o morto aos concellos. A todos os concellos. De momento estamos calando. Pero non van pasar moitos meses sin que levantemos a voz, porque económicamente se está resentindo as economías locales. Así que, como ben dixen antes, a cada entidade que teña as súas competencias, pero realmente a quen teña as competencias habrá que decirlle que asuma o servicio ou colabore máis co servicio. Xa está. Pois, sea Carlos. Neste caso estamos falando de GES, estamos falando de emerxencias. No, estamos falando de competencias e as competencias nos pesos do Concello e nos SAF non as ten o Concello tampouco. Pero bueno, vamos a ir á votación da moción do BNG, que era o que estaba incluído no orde do día. De nós, sí, por alusión. Podo poner unha puntualización. Sí. Vamos a ver, dada a situación na que estamos en xeral, hai moitas agora hai convocatorias de eleccións, hai moitas candidaturas pola España vaciada, pero eu digo vos que a Galiza baleirada non é unha broma, co cual, dentro de nada, ao paso que vamos, o coste da SAF por parte dos concellos vai ser menor porque os vellos vamos a ser menos ou non habelos, a ver sempre haberá, porque os novos ides cumplindo anos tamén, e non haberá nin necesidade de GES, nin de SAF, nin de residencias de ancianos, que, por certo, residencias de ancianos, é certo que tamén tiñan que ser competencias da Xunta,
e, sin embargo, na Fonsagrada tuvo que asumir a responsabilidade de facer unha residencia pública a Deputación de Lugo, que non sei como vai dar asumidos os costes de todas as residencias que ten abertas e as que pensa abrir. Poñerei no... Bueno, sigo poñendo en cuestión o tema da Diputación, pero son residencias que tiña que asumir a Xunta de Galicia, porque a súa competencia. Nada máis, a votación. Bueno, pois vamos proceder logo a votación. Votos a favor da moción do Bloque Nacionalista Galego? Únicamente un voto. Votos en contra da moción do BNG? 5 votos del Grupo Popular. Bueno, pois nós, do Grupo Socialista, nos vamos a abster. Entonces, 5 abstencións. Votamos. Non votamos, como nos temos. Votades que vos abstedes. Claro, abstención. Entonces queda denegada A moción. non queda aprobada. Non queda aprobada. Bueno, pois o siguiente rogos e preguntas. Bueno, empezo eu. Empeza así. Eu presentei-nos por rexistro esta mañá no Concello. Como íbamos a ter o pleno telemático. Bueno, vamos a ver, o primeiro rogos poño que tendo coñecemento do deficiente servicio que se está a prestar na recollida do lixo en varias aldeas do noso municipio, xa que en algunhas delas o baleirado dos colectores só se fai como moito unha vez ao mes, polo que rogo que o Goberno Municipal revise o contrato de adxudicación coa empresa Servicios Galegos e exixa a empresa o cumprimento deste. Eu estuve na selección da empresa para o tema da recollida do lixo e, desde logo, a recollida do lixo nos povos, nas aldeas, no que nos chamamos, era dun día á semana. Espero que tomedes nota porque está habendo moitas queixas, porque como moito unha vez ao mes. En moitas delas, en outras recollerán con máis, pero en concreto en San Pedro de Río, como moito unha vez ao mes. O seguinte rogo é que expoño que non é a primeira vez, é sobre o tema do depósito de materiais que hai en distintos lugares do municipio. Algúns son municipais, pero algúns son culpa do goberno municipal e outros son de empresas. O rogo que presento, axuntei unha fotografía do depósito de materiais que hai perto ao lado, ao carón, do cementerio de San Cibrán. Os veciños dicen non saber de quen é aquelo porque non houbo naide que lles pedise permiso para facer ese depósito. Eu quero que o goberno recorde que cando os veciños e veciñas solicitan un permiso de obra, sempre se lles insiste, se plantexa a exixencia de que non poden facer depósito de materiais na vía pública, co cual Fonsagrada ten en cantidad de sitios, porque moitos deles son, por certo, materiais do Concello. E isto hai que acabar con isto, sí, porque a imaxe da Fonsagrada realmente é penosa. En concreto, agora hai un depósito que eso sí que non tiña fotografía, en Silvela, o carón do camiño. E outro rogo é sobre da rúa Antonio Fraguas, na beira rúa, na única acera onde hai edificios, hai
unha especie de barrigas que se supoño que serían os particulares dos edificios, dos garaxes ou dos negocios, que fixeron unhas barrigas, unhos montículos de cemento que presentan certo peligro polas caídas das persoas, porque xa conozco algún caso de caídas que de momento non revisten moitísima gravedade, pero poidera ser que sí, co cual rogo ao Concello que trate de disminuir o efecto que esas barrigas teñen en esa acera. Non sei se sabedes do que falo, tamén axunto fotografía a tal robo. Non sei se vos dades conta do que estou falando, señor alcalde. Do de San Cibrán, sei que sí, porque, bueno, xa mo tes comentado. Tamén hai unha cousa do San Cibrán, escombro vertido polos servicios municipales. Non é escombro. Non, o pasa que pode haber restos de madeira, porque ali se fixeron acopios, cando sacan madeira fain acopios aí. O que pasa que aquel terreno municipal sí que non é, eu non sei se é da iglesia, pois está o cementerio ao lado, se é da parroquia, se é do pueblo, non sei. Pero sei que municipal non é, e vamos, a brigada municipal non verteu absolutamente nada ali. Pero non está vallado, aquilo non está pechado, é dicir, o efecto que produce aquel depósito de pedra, de grava, que son varios montículos os que hai, realmente eu supoño que serán dunha empresa, e as empresas teñen que ter sitio para facer depósito dos seus materiais. Que tamén hai, por certo, tamén depósito en vía pública, en concreto de pedras grandes de granito, que debían de ser dos bordillos de distintas aceras que se levantaron, pero hai, en concreto, aí na Rúa Burón, antes de chegar bueno, no que é na pista que vai á serra, hai un depósito aí que tampouco pinta nada ben, porque tamén está ao carón do camiño. E esas cousas ao camiño sí que tamén o dañan. E por último, unha pregunta que realmente é un tema que se ven arrastrando desde fai moito tempo. En que situación se topa a obriga de apertura do camiño do Zarro de Pedro? Pois ese camiño, bueno, houve a sentencia aquela donde por un procedimiento ou por non haber no seu momento o expediente ido houve algunha deficiencia na elaboración do expediente, pero non se volveu a reabrir. De momento está parado. Pero é responsabilidade do Concello? Bueno, o Concello pode volver a abrir, poderá volver a abrilo, a facer un expediente novo. E non terá que defender un camín público reconocido por casi todos? Hai algo que sí necesita Fonsagrada polo tema dos camiños, que é un plan de camiños. Hai que aprobalo, é como un plan xeral. Este era un camiño que hai moitos... Vamos a ver, Carlos, este é un camiño que ademais houve uns feitos aí que foron demasiado graves como para deixalo pasar, porque hai desde o goberno municipal, non no da actualidade, pero con anterioridade, houve tamén abondo Belén con outro camín que non era un camín público, non era un camín con historia de existencia, e, sin embargo, o Concello tomouno con máis interés, pero en este caso pareceme grave. En isto, vamos a ver. Se o mano expediente, tenedes que volver a inicialo. Sí, pero eu creo que o que temos que facer é iniciar un expediente para facer un plan de camiños. Hai que aprobalo porque agora nos estamos vendo con problemas de camiños, bueno, que se fain pastizales e aparecen camiños despois cortados e a xente reclama e tal. Entón hai que aprobar un plan de camiños e poñerse. E creo que vai ser a solución, porque aí se vai ver o interés que hai real tamén da xente por manter os camiños. Nas alegacións que se fagan ao plan, cando se presente, pois se verá tamén ese interés. E obrigado.
O do plan de camiños vense dicindo desde o goberno municipal desde fai moitos anos. Está sin facer. Sí, bueno, para que un plan de camiños económicamente ten o seu coste tamén. Entón, habrá que aproveitar, temos que aproveitar tamén o momento para poder contratarlo. A ver se sacan algunha axuda, ven a Diputación, para poder elaborarlo, porque, bueno, se temos 1000 kilómetros de carretera, pues, de camiños, ou máis de 1000 kilómetros, de camiños, en 440 kilómetros cuadrados que hai aquí, digo xo a ti que... Os camiños non hai que... Carlos, os camiños non hai que asfaltalos, No, pero... Os camiños hai que mantelos abertos. Hai que mantelos abertos. Hai que mantelos abertos. Quero dicir que elaborar un plan de camiños en Fonsagrada pois son centos de kilómetros tamén, entón custa o seu diñeiro, non é fácil. Non é fácil, é fácil. Pasa que económicamente... Como que non é fácil? Non, fácil hai. Vamos a ver. O tema é ter a disponibilidade económica, que eso é algo que non sempre... Moitos dos camiños xa están no pexón, Bueno, é igual, hai que pasalos a un plan. Non? E iso ten que ser tan costoso cando menos os que están no pexón. Bueno, non sei, eu que sei que cando hai que encargar un proxecto dunha obra de 30.000 euros, entre o proxecto e a dirección de obra non baixa de 3.000 euros, non? E falamos de 30.000 euros, para facer unha obra que en 30.000 euros non é nada, prácticamente. E como xa que encargar o proxecto e pagar a dirección de obra, 3.000 euros. Pero que para facer un catálogo de camiños non fará falta unha dirección de obra, ou? Un catálogo de camiños non, pero fai falta un estudio de arquitectura. Interesa facer un catálogo de camiños. Pero fai falta un estudio de arquitectura e de ingeniería que faga un traballo de campo en todo Fonsagrada. E iso non se fai por 10.000 euros. Non hai. Non sei, quanto costou facer o pexón? 200 e pico mil euros. Claro. Bueno, pero un pexón, bueno, sí, vale, subvencionado. No pexón sí que facía falta un arquitecto. Pero para facer un inventario dos camiños históricos non me digas tú que fai falta un arquitecto. Bueno, haberá, porque, bueno, vamos a ver, as cousas tamén se planifican para crear postos de traballo, pode ser. Históricos e non históricos. Hai que reflexalos todos. Bueno, nada máis. Vale. Josín? Vamos a ver. Aprobáronse en diferentes plenos varias mocións presentadas polo PP instando a Deputación Provincial ao arranxo da estrada de Fonsagrada Nave de Suarna. Rogamos que nos que contacten coa Deputación Provincial e insten a de novo a arranxalo o máis antes posible. Aprobouse tamén unha moción de reestruturación de mesas electorais hai moito tempo para mellorar tanto os lugares de votación como as distancias dos votantes. Tamén gustaría que non quede no olvido. O Partido Popular ten preguntas presentadas de todo o ano 2021 sen contestar. Rogo ao alcalde de contestación por escrito o antes posible. Tamén, como ben dixemos outro día na Comisión de Obras, rogamos realicen un plan de arranxo de estradas municipais, xa que moitas comezan a ser intransitables. Somos tamén conocedores de que hai expedientes SAF que nos están prestando servicio, que o Concello ou pida máis horas a Xunta para atender a demanda ou inste a empresa a atender a todos os usuarios. Non sabemos de quen é a responsabilidade. Que se faga tamén a recollida de plásticos agrícolas, que están todos cheos, concretamente o de Maderne xa hai fora tamén, está completamente cheo, tamén o trasladamos outro día na Comisión de Obras. Tamén notificar que como non hai policía local, tamén dixemos antes, hai unha saca de madeira en Peizais que está destrozando o camiño primitivo. Entonces que tomen nota de Peizais, non, en Llencias, perdón. No, xa está denunciado. En Llencias, porque sei de varios usuarios que pasaron polo camiño primitivo e está completamente destrozado. Vale. Sí, é que como non temos policía local, pois ao mellor non temos constancia destas cousas, entonces temos que os concelleiros notificala ao Concello. É que unha da obrigación dos concelleiros é enterarse dos problemas que hai. Exactamente, pois que hai
os veciños e trasladalos como é o que estás facendo tú neste momento. Pois por eso. Que, por certo, con respecto ao camiño primitivo, o camiño primitivo, a verdad, que ten unha policía tamén que se encarga, e a Xunta ten unha policía autonómica que tamén pode facer inspeccións de vez en cuando. A saca de madeira, o control da saca de madeira dos puntos... Vamos a ver, aquí os veciños... O Concello, por favor. Quero decir, sempre estás nos fora, queres asumir as túas propias competencias. Bueno, competencia do Concello e do Policía Local, vale, controlar as sacas de madeira. Estou falando... A vigilancia do Camín de Santiago ten que facela a Xunta. Carlos, o robo... Ten que facela a Xunta. Porque tamén os veciños... Que estou falando do robo... Perdón, agora estou falando do Josín. Tamén os veciños, cando facemos unha obra ao lado do camiñ, temos que mandar un expediente a Santiago que nos tardan 3 meses en traer a resolución para poder facer unha obra. E entonces a vigilancia dunha empresa que está traballando ao lado do camiñ ten que facela a Xunta de Galicia, que é competente e ten unha policía propia. Propia non, porque nunca quixo, ten a cedida. Os catalanos e os vascos teñen a propia. A saca de madeira, Carlos. A Xunta non, a Xunta ten a cedida. Pero que vamos facer? Así funciona o goberno galego. Queres asumir as túas competencias como alcalde e deixarte de historias e de tirar os balóns fora, fine, pero asume as túas competencias e sé un alcalde. E deixa de tirar os balóns fora. Vale, non temos policía local. Ali hai unha saca de madeira incontrolada e outro día estivo un coche 1 hora e pico parado por culpa de que non hai control. Tivo que ir á Garda Civil. Por tanto, asume as túas competencias como alcalde, deixa de rirte, porque o único que faz é rirte, mirar para fora, é o único que faz. Vale, entonces asume as túas competencias e fai o teu traballo, que para eso estás cobrando. E nosos concelleiros estamos aquí para trasladarche os problemas da xente, e o estamos facendo. Entonces non te rías nin dos concelleiros, nin te rías da xente da Fonsagrada. Vale, e asume as competencias. No, perdón, eu non me río dos concelleiros. No, é o que estás facendo, é o que estás facendo, porque no, pues sí, cando nós estamos trasladando os problemas da xente, Carlos. Acabas de facelo. Acabas de facelo. Pero vou te dizer unha cousa, eu estou che dicindo que todo o que se fai ao lado do Camín de Santiago é competencia do Camín de Santiago, é competencia da Xunta. Vale, pero o Concello é a máis próxima aos veciños, é a entidade que ten que velar polos veciños e por todas estas cousas. Quero dicir, unha persoa en Santiago, na Xunta de Galicia ou onde sea, non é consciente ao mellor do que se está facendo se alguén non o notifica moitas veces. E o Concello é o ente máis próximo aos veciños e as circunstancias que están pasando no seu entorno. É a obligación do Concello notificarse algo está mal feito. A quen sea competencia, se é competencia de Diputación, se é competencia de Xunta, se é competencia do Estado Central. Se esa saca de madeira, Josín, está autorizada pola Xunta. Vale, pero está autorizada pola Xunta e cando se autorizou o Camín pasaba por aí. Claro. Estaba trazado. Pero que é o que estamos discutindo? Carlos, esa saca de Llencia se autorizou o ano pasado, autorizou na Xunta e tiña que ser a Xunta a que trasladase a patrimonio que aí había unha mámoa e que había que respetala. Bueno, pero entonces, como foi unha asociación privada a que puxo un escrito no Concello e a que trasladou a Xunta de que había aí unha mámoa. Non foi a Xunta a que veu a agencias facer e describir onde estaba a mámoa. Non, foi o Concello que trasladou a Xunta ese escrito. Pero para eso está o Concello, Carlos, para eso está a alcaldía. Vale, entonces non nos digas que non facemos o noso traballo. Nós o facemos. Claro que facemos. Pero que facemos o traballo como alcalde é que non te rías nin dos fonsagradinos nin dos concelleiros. Os fonsagradinos non me río nunca. Cando o único que intentamos facer é intentar trasladar os problemas da xente ao Concello, é que non se nos escoita. Pois para eso, vale? Para eso. Pero eu que che digo... Non sei o que estamos... Quero dicir, realmente estás discutindo porque queres intentar derivar responsabilidades, queres intentar... Sempre estás facendo. Vale, venga. Deixémolo o debate así e punto. Vouche a facer caso, vou estar encima dos maderistas. Eso sí, tamén hai que decirles os da madeira, as empresas que teñen que acatar e teñen que mandar e a Xunta de Galicia saber
os concellos que sepamos que temos que ser conocedores dos permisos que se están a facer e das corzas que están a facer. Eso sí que vamos a fazer. Competencia nosa das pistas municipales? Sí. No caso de Maderni, mira, no caso de Maderni está cortando unha empresa de fora que comprou un monte de mazaeda, casi 8.000 toneladas, que está terminando de sacar. Queda outra empresa de Asturias que vai a cortar outras 6-7.000 toneladas dos veciños de Vilamayor que van a salir por aí. E outra empresa de Lugo comprou outras miles de toneladas aos veciños de Maderni e ten que sacala por aí. E é verdad que de Peizais ao cruce que a carretera de Villardíaz está desfeito. Pero non vai servir de nada. E eu falei xa cos responsables da empresa que a la mañen ahora. Unha, porque climatológicamente tampouco non é posible. E outra, porque van seguir pasando camións. Entonces, o que vou a facer é xuntarme cos responsables das tres empresas e ao final, cando terminen de sacar a madeira, entre as tres empresas van ter que facerse cargo do arranxo da carretera. Por fin estás falando dunha maneira normal, estás asumindo o que tes que facer, vale? Vamos a ver, pero vamos a ver. Responsabilidades fora. Por fin, pero vamos a ver. estás falando dunha maneira normal, Carlos. Non, é que tú non me deixas explicar, hombre. É que non me deixas explicarme. Home, Carlos, por favor. Claro. Entendes? O que estás dicindo é que nos fagamos cargo de comunicar as empresas. Esa é a nosa competencia. Vamos a facelo, pero hai formas e hai que facelo dunha forma e dunha forma legal. Eu non podo paralizar. Facendo un rogo ao Concello, vale, un rogo. E o rogo di que eso, que hai unha saca de madeira e que está destrozado o camión primitivo. Entón, estou facendo un rogo ao Concello e transmitindo a información que a min me transmiten. Pero vamos a ver, se tú transmitín... Sí, Josín, pero se transmitín que nos a Xunta de Galicia lle mandamos un escrito que nos habían enviado a nós de que aí había unha mámoa. Bueno, cumplimos ou non cumplimos con o noso deber? Tes formas e formas de decirmo, Se queres, podes volver ver o vídeo e ver nas formas no que dices. Pero vale, moitas gracias. Pois non sei cuáles son as formas. Eu creo que son as formas dunha persona que intenta explicar a forma de proceder dunha administración. Tranquilo, non pasa. Así que, e por certo, de risas, creo que te está rindo. Un momento, podo facer uso da... Sí. Un momento, moi breve. Sobre o tema da saca de madeira no Monte de Llencias. Vamos a ver. Eu comuniquei ao Concello verbalmente a situación da mámoa que estaba sin catalogar no Pexón e a proximidade do camiño. Antes de que chegasen facendo a saca de madeira ali. Despois presentouse unha denuncia por Mariña e Patrimonio que o Concello mandou na Patrimonio. Patrimonio contestou poñendo unhas condicións á empresa das condicións que a empresa é coñecedora, porque o mesmo informe mandouse a min, mandouse a Mariña e Patrimonio, ten o Concello e mandouse a empresa. En estes momentos hai unha nova denuncia da DEGA porque as condicións que Patrimonio lle puxo á empresa non se cumpliu nada máis que a extracción de madeira xusto encima da mámoa se fixo de xeito manual. O resto non se cumpliu nada. Así que eu espero que esa denuncia da DEGA teña as súas consecuencias. Pero detrás destos están os beneficios persoais de moitos veciños que son os propietarios da madeira, que nunca poñemos o tema en cuestión. E eles tamén debían de velar porque as empresas non arrasasen con todo. Porque a saca de madeira benefician os poucos, pero perjudica a inmensa maioría. Nada máis. Bueno, pois nada máis, solamente dicir unha cousa, que co tema da madeira é verdad que as vías municipales si se perjudican. Tamén hai que mirar unha cousa, os miles de centos de miles de euros que quedan en Fonsagrada. Que quedan? Fonsagrada. As comunidades... E a mí eso sí que me dá risa, As comunidades de veciños
reciben centos de miles de euros por vender esa madeira. E iso temos que reconocer. Eso sí que me produce Entonces, risa. temos que ser, bueno, habrá que volver a legislar polo tema das sacas e dos pases polas vías municipales, sí. Pero, bueno, tampouco, nós legalmente non podemos prohibir sacar a madeira polas pistas municipales. Hai unha ordenanza municipal. Hai E unha se está ordenanza. cumplindo. E se está incumplindo. Cantas empresas poñen o depósito, depositan a fianza, Carlos? Neste momento, das que están cortando en Fonsagrada, máis do 70-80% están contando. É verdade que se están requerindo, temos que requerilas para que poñan a fianza, pero terminan a poñer. Tedes que requerilas para que poñan a fianza. E a información que dá a Xunta de Galicia é de quen é o propietario da madeira, pero en moitos casos non dá información de quen é a empresa que fai a saca. Eso tamén é verdade. Bueno, pues entonces despedimos este pleno telemático. Una cosa, Carlos. Nada, decir que, bueno, de conformidad con el artículo que permite esta celebración de plenos telemáticos, que es el 46 de la Ley de Bases, es necesario que los concejales hagan una declaración de si se encuentran o no en territorio nacional. Entonces, en vez de, bueno, para agilizar un poco, si os parece bien, os pregunto aquí a todos en general si os encontráis en territorio nacional y si hacéis cualquier asentimiento como estuvimos haciendo hasta ahora, pues lo tomaré por bueno. Eu sí. Bien, perfecto, gracias. Bueno, pues nada, para despedir este pleno, para levantar la sesión, antes de levantarla, agradecer a todas las personas que nos pudieron estar viendo, que a través de YouTube pudieron sintonizar y nos pudieron ver, y nada máis volver a agradecer ao Servicio Informático da Diputación o haber facilitado que este pleno se pudiera celebrar telemáticamente. E nada, e desearlle a Irma unha pronta recuperación e que pase no seguinte xa poidamos facelo presencialmente. Nada máis, graciñas a todos. Bien, gracias. Hasta mañá. Gracias.